Miles de persoas hoxe ateigaban en Santiago para sumarse ao chamamento da plataforma Queremos Galego. Era unha manifestación a prol do galego. Unhas 30.000 persoas, segundo estimou a Policía Municipal, e 50.000, segundo a organización, entre docentes e estudiantes, salían hoxe na Alameda de Santiago convocados pola plataforma Queremos Galego para protestar contra a proposta do decreto do idioma na ensinanza da Xunta, que establece un reparto das materias en 3/3 entre o castelán, o galego e unha lingua estranxeira. A cabeza da manifestación, despois dunha pancarta na que se lía "Paremos o decretazo contra o galego", empezaron a marcha pasadas as 11:30 os responsables das diferentes entidades culturais e políticas que forman parte da citada plataforma. Entre eles atopábanse o voceiro nacional do BNG, Guillermo Vázquez, o portavoz de Queremos Galego, Fran Rey, o portavoz da CIGA Ensino, Anxo Louzao, e os representantes de varios sindicatos estudiantiles. O paro afectou no ensino a un 80%, 70-80%, segundo as distintas fontes que se poden consultar. Por un lado as oficiales, por outro lado a da plataforma, pero en todo caso nós queríamos coñecer máis polo miúdo precisamente cal é a valoración que en definitiva se fai desde a plataforma Queremos Galego, neste caso dende a plataforma Estradense. Facemos, a verdade, moi satisfactoria, xa que rachou cas previsións da propia organización, a plataforma Queremos Galego, así como de sindicatos que apoiábamos, como no caso da CIGA, xa que hoxe en Compostela xuntáronse unhas 40.000 persoas. O Obradoiro estaba ali, o Obradoiro estaba francamente cheo, e ainda estando cheo ainda faltaba xente por chegar. E o seguimento da folga, cos datos que barallamos tanto a nivel nacional como a nivel da comarca, ronda en torno a un 80%. Un 80%. Foi sorprendente porque as cifras que tiñamos onte, ao mesmo tempo, votaban sobre un 70%, e os atopámonos con profesorado na propia manifestación de equipos directivos, que dixeron que había máis xente da que había apuntada que realmente era onte a folga, e ese é o dato, un 80%, co cal si que vemos que é un gran apoio por parte da comunidade educativa e un gran rechazo a todo este decreto. Sí, os datos que barallábamos tanto onte como hoxe nos daban entre un 70 e un 80%, hoxe confirmouse que ao final foi a alta, un 80% de participación nos centros tanto de primaria como de secundaria, e tamén o que facemos unha evaluación positiva porque facemos moitísima xente na propia manifestación. Na estrada que fletamos 2 autobuses, faltou xente, non chegou xente, non collía xente no autobús, hubo que poner coches particulares para que asistiran, e na comarca do Deza, en Alén, fletamos 3 autobuses que venen completamente cheos. Agora mesmo, como organización sindical responsable, pois, lóxicamente, o que vamos a deixar é un marxen de tempo para que a Consellería recapacite, para que faga a súa valoración do que é este rechazo masivo por parte da comunidade educativa ao propio decreto, e deixar un plazo para que volva ao consenso anterior. Nós estamos dispostos a chegar ao consenso que había anteriormente, ao 50%, e agardamos que a Consellería non a ficha.